Os primeiros libros xa comezan a ocupar as 13 casetas que a partir de mañá colgarán o cartel de feira na Praza Mayor. As feiras son unha oportunidade única, xa que sempre se poden mercar con descontos especiais. Con bons prezos e moitas actividades, ata o domingo arrincará a 35ª edición da Feira do Libro de Lugo, entre elas o segundo concurso internacional de tapas para elixir os libros máis bonitos. Este ano contamos coa participación da Asociación Galega de Editores. Eles nos enviaron as capas preferidas e a xente poderá ir velas, votar. Tamén se poderán levar un autógrafo dos seus escritores lucenses favoritos. Vais a topar con escritores e escritoras que van a estar presentando os seus libros, algún deles de Lugo, como pode ser María Reimóndez, ou como pode ser Pablo Núñez, ou como pode ser Rocío López. E os que queran recomendalo, poderán facelo no novo espazo que este ano estrea a feira. Os lectores recomendan grazas á colaboración da TIC da Deputación. Estarán ali para que calquera que queira, ademais animamos porque nos vai axudar, vai a por ali a recomendar un libro que teña na casa, un libro que merque na feira, o que lle apeteza. Un equipo da Fundación gravará estas recomendacións durante os días 16, 17 e 19, entre as 5:30 e 7 da tarde. Os vídeos publicaránse na rede para divulgar a cita. Nos colaboramos con todas e cada unha delas, pois nos parece unha das mellores fórmulas non só para promocionar e fomentar a lectura, sino tamén, como digo, para promover esas iniciativas económicas que están detrás deste hábito cultural. Para chegar á lectura aos lucenses haberá tamén visitas guiadas a escolares, talleres de encadernación e recitais. As casetas estarán abertas de 11:30 da mañá a 2 da tarde e de 5:30 a 9 da noite.